dificultad, con pequeño, e comprometeronse a que, bueno, que a cambio de xa de pasar que non se van a... Que é o que pode solicitar, porque senón a veces poñémolo no papel, claro. Pero se si a xente non o ve, un 70% e ustedes teñen que poñer o 30%. Se pode solicitar a partir de mañá, e é para casos así, por exemplo, para casas que estén sin recebar, pues a Xunta dá hasta 3.000 euros para que poidan recebalas ou pintalas. Donde é necesario cambiar a tella e, bueno, pues é un pouco así nesa línea. Se podemos de ampliar ou non ampliar. Trátase de combater o faísmo, de adaptar o que son os inmobles galegos e propiciar axudas directas aos veciños e ás veciñas. Ademais, ímolo facer dunha maneira moi sinxela, xa que se trata de simplificar, para iso está a Administración, e tenderlle a man aos concellos para que colaboren con nós para publicitar este tipo de axudas, que, como dicía anteriormente, é a primeira vez que saen, é un 1 millón de euros que poden solicitar a partir do día de mañá, con un máximo de 3.000 euros por inmoble e chegando tamén a un máximo dun 70%. 133, 34 casos dando o máximo. Tomaron medida con o diputado, con pequeño, e comprometeronse a que, bueno, que a cambio de xa de pasar que non se iban a...